Pois a estas horas nas que estades escoitando esta entrevista, estáse a celebrar en Porto do Cabo, ahora nun lugar maravilloso que está ubicado entre Valdoviño e Cedeira, pois o Foro dos Vivos. Menos mal, porque se for o Foro dos Mortos, entón xa me preocuparía un pouco máis, ou esta entrevista sería máis de Iker Jiménez que do comer e falar, non? Pero sí é certo que se celebra o segundo Foro dos Vivos. Agora imos a entender e a coñecer que significa isto e por qué. Para eso viaxamos precisamente hasta a unha casa amiga, a casa dun amigo, duns amigos, que xa coñecedes de varias ocasións neste programa, que é Casa do Morcego. Querido José, como estás? Hola, ¿qué tal? Soy Juan Manuel. Aquí estamos, pasando os anos. Bueno, pasan os anos, pero xa lle dixen a Antonia que por uns pasan máis que por outros. Bueno, eso sí é certo. Bueno, estamos aquí porque José, como sabedes, e Antonia son dúas persoas moi activas, non? E sempre están tratando de poñer en valor pois todo o entorno a ese Porto do Cabo, a Casa do Morcego, non? E xa fai tempo que José me falaba do importante valor que se lle quere dar aos camiños precisamente de San Andrés de Teixido. Con José, vou a saudar tamén, está, neste caso, Sergio Muiño, que está a fronte do proxecto Funde Vigo, non? Iso é, bo día, José, que tal, como estás? Estamos co proxecto Funde Vivo sobre San Andrés Teixido, pero ao fin e ao cabo non todo é chegar, non? Ao fin e ao cabo hai que recorrer estes camiños e hoxe, pois, aquí en Porto de Cabo, creo que estamos nun lugar ante todo representativo e significativo desta romería, non? Bueno, comecemos primeiro falando que ese proxecto Funde Vivo, para que se poda entender tamén o porqué este Foro dos Vivos. Pois é o Funde Vivo un proxecto que nace a través da investigación cultural, investigación en turismo sobre Santo André Teixido e as súas rutas de peregrinaxe. Dende bueno, a comunidade local, non? Pois ao fin e ao cabo o que pretendemos é poñer en valor e traballar no turismo e desenvolvemento da zona. Desta maneira, pois establecendo colaboracións, sinerxias e mesas de traballo, non? Traballando conxuntamente, como neste caso, ca Asociación de Veciños de Porto de Cabo, pois sacamos diferentes iniciativas, pois aí moi ben coordinados e demais para poñer en valor, pois neste caso, o Camiño de Santo André. Bueno, un camiño que non coñecemos a maioría, si coñecimos San Andrés de Teixido, sen dúbida, o de ir de vivo e ir de morto, non? É un dos lugares, ademais, dunha paraxe espectacular, sen dúbida, non? Pero dentro de todo ese camiño hasta chegar hasta San Andrés, eu lembro que José xa me levas ti tempo falando de que hai que poñer en valor todo eso, non? José, para vos incluso que sodes estades relacionados co mundo do turismo da zona, é moi importante, non? Sí, para nós é importante para a comunidade local tamén, porque isto, si está potenciado e cuidado e sinalizado e demais, pode ser un nicho de mercado económico para a xente do lugar, para fixar un pouco a poboación, que non se vaya, e iso é importante, non? En Porto do Cabo, dende a asociación, estamos conseguindo varias melloras para o que é o lugar, e creo que este Foro dos Vivos que fixemos experimentalmente o ano pasado tuvo unha acollida bastante importante e moi significativa para nós, que animounos a seguir o segundo foro máis ampliado, con máis espazo e para dar máis divulgación do que é o camiño, das empresas que están facendo a súa labor no camiño, que inconvenientes teñen, que se atopan para que entre todos, que decía Sergio, facer unhas mesas de traballo entre a administración e entidades privadas e comunidade local para aunar forzas e que isto realmente vaya para diante, sexa unha realidade e este pues, funcionando como realmente se merece Santo André de Teixido. ¿No? Sergio, poñamos primeiro un contexto histórico, non? Que documentación hai existente sobre os camiños que levaban a San Andrés? Con que documentación traballades ou con que contexto histórico traballades dende cando existen esos camiños ata San Andrés de Teixido? Falando da parte documental, pois teríamos que referirnos, pois, por exemplo, ao santuario do século XII. É unha das primeiras peregrinacións que temos, vamos a decir, documentadas para ir a Santo André ao século XIV. Sí que é verdade que ao longo deses anos
pois estes camiños de peregrinación foron transitados pois, dende as zonas do norte, pois, por eses camiños reales, ese camiño dos mortos, ou aquí mesmo onde nos encontramos. Xa non só dende o século XVIII tamén co Camiño Vello, senón que estamos falando, tal como menciona Rafael Usero, o cronista oficial de Cedeira e gran coñecedor de Santo André Teixido, que dende aquí, de Porto de Cabo, temos esa documentación, vamos a decir, original dese camiño dos romeiros. Era o punto onde salían eses romeiros camiño a Santo André Teixido. Por lo tanto, nesa parte cristiá, temos que remontarnos pois esas datas, pero estamos a falar dun lugar que xa está moi vencellado coa parte pagana, coa parte precristiá. Por lo tanto, probablemente estemos falando dun lugar moito máis anterior do que nos podemos imaginar a través da documentación, como corroboran algúns investigadores da zona. E dende a perspectiva pagán, o concepto milagreiro de San Andrés era a razón pola que se viaxaba ali, se camiñaba hasta ali, ou que sabedes? Estamos falando de que, ao fin e ao cabo, Santo André de lonxe, non? San Andrés do Cabo do Mundo, Santo André Teixido. Estamos falando dese fin do mundo, non? Temos moitos fins da terra en Galicia, pero aquí ubicábase ese lugar espiritual, que a día de hoxe pois atopamos esa vertente religiosa, pero que antigamente xa era ese fin do mundo, non? Esa porta do alén, ese máis alá que tiñan os celtas, nesa antiga barca de pedra, que a día de hoxe é a barca do santo, como se recoñece, pero antigamente tamén era esa barca do máis alá, que levaba as almas pois para cruzar ese mar, non? E alcanzar pois esa eternidade, non? Entón, esa conexión está presente, a vida e a morte, tamén a natureza. Eses amuletos, por exemplo, de miga de pan, as tradicións do camiño, esas pedras, non? Que ao fin e ao cabo pois vanse deixando nos amilladoiros, é unha relación moi clara con esa natureza e con eses elementos da nosa contorna. E despois a iso, claro, se sumamos toda a tradición identitaria das persoas do territorio, como poden ser aquí neste caso, esas caldrupeiras de Porto de Cabo. Caldrupeiras ou caldrupeiras, aí temos a doble palabra, non? De Romeiriño, queres caldo? Non, señora, que me escaldo. Romeiriño, queres viño? Sí, señora, un papadiño, non? Ese dinamismo, esa esencia do camiño que está recollida xa por algúns autores tamén ao longo dos séculos. José, ti levas moito tempo apostando por poñer en valor e dar recoñecemento a eso das caldrupeiras, non? Sí, as caldrupeiras ao final recuperámolas fai un par de anos, entón esa tradición xa temos ahora mismo recuperada, forman parte delas mulleres daqui do lugar, e nos para fomentar un pouco que o camiño, pois nos tamén facemos unha serie de actividades ao longo do ano, como é conmemoramos o día primeiro fin de semana de setembro, o día do Romeiro, que iba cara a San Andrés, que pernotaban aquí, onde se facía unha festa de recibimento, se lle daba o caldo, non só o caldo, tamén se lle daba empanada, bolas, mazás, porque é un sitio, como sabes, rico en froita, ¿no? Por estar en un valle, a froita se dá moi ben, ¿no? Entón, recuperamos eso e estamos recuperando, xuntamos os veciños, recuperamos fotos, recuperamos vivenzas da xente, sobre todo de xente xa que non vive aquí, que está en casas dos seus fillos por problemas de idade, problemas de saúde, pero ese día sí que queren vir ao seu sitio onde naceron, onde viviron, intercambiar opinións, verse entre eles, facemos unha xornada de convivencia e facemos unha recreación no adro da iglesia. Pouco a pouco, ano a ano, vamos construindo pois, unha casa, unhas fachadas, e este ano fixemos un bar con dúas persoas ali, con unos maniquís e demais, e queremos encher a plaza de pouco a pouco destas casetas ou destas figuras de casetas, que non son casetas, e poder recrear ese día de primeiro fin de semana de setembro, que sea un fin de semana dos Romeiros, que veña xente incluso clavar os carros vestidos como de fai dos anos 30, 40, que era a xente que viveu aquí, era a que ten os recordos desa época. E nada, eso creo que lle vai dar un punto importante a favor ao camiño, e creemos que gracias a Sergio, que ten moita documentación e sabe moito, por eso é experto en turismo, dimos consignado bastante ben entre os dous e somos capaces de levar a cabo que algo. non é fácil, Sergio, porque este é duro de levar,
A verdade, puxo mo fácil, eu creo que tamén, así que Pero do que nos sentimos orgullosos, quizás, aparte de que a xente se involucre, que a xente veña, é que a administración, distintas administracións, podan asistir e tendrán un turno de palabra. Entón, creo que é unha boa disposición por parte dos concellos, por onde pasa o camiño. Creo que eso, a día de hoxe, poñer a varios de acordo de que non sean dos mesmos colores políticos, pois é interesante, non? E é gratificante para nós. É importantísimo, sen dúbida. Outra cousa histórica, Sergio, tedes información de onde chegaban esos camiños? Que dicir que si facemos unha valoración de como é o Camiño de Santiago, bueno, xa salen camiños por todas partes, non? Pero últimamente xa por lugares insospeitados. Pero dende a base histórica, o Camiño de San Andrés, que neste caso centramos no Porto do Cabo porque é un lugar de referencia importante, pero había camiños recitados polo norte, polo sur, que viñan de distintos lugares. Eu creo que é moi interesante para entender Santo André Teixido entender o seu significado. Se, por exemplo, falamos de Santiago de Compostela, como ben acabas de mencionar, estamos falando dese punto de peregrinación a día de hoxe tamén para Europa, incluso para o mundo. Un punto ao que acudían eses bispos, esa xente da realeza, esos altos estamentos da sociedade. A Santo André Teixido, aínda que tamén pois algún veu no seu momento e algún bispo e algún cargo apareceu por estes lugares, era o santuario de peregrinación dos galegos e das galegas. Claro. É dicir, entonces aí xa nos vai delimitar o noso territorio e o noso lugar de peregrinaxe. Sí que é verdade que teñen chegado dende todos os puntos de Galicia, é dicir, temos peregrinacións moi coñecidas como a de Vicente Risco, Otero Pedrallo e Benchosei no ano 1927, dende Ourense, que temos un libro que é Peregrinaxes, e foron documentando, non, ese percorrido. Temos este camiño vello que fixo o padre Sarmiento dende o mosteiro de San Martiño de Xuvia, chegou pasando por Porto de Cabo, primeiro chegou a Cedeira e continuou despois logo a Santo André Teixido. Temos o camiño dos Romeiros, o camiño real, o camiño dos Mortos, e pois, ao fin e ao cabo, pois eses recorridos, esas rutas que facían os veciños e veciñas da zona, dende Cedeira, dende Somozas, dende Moeche, rutas de gran recorrido, rutas da nobreza, do medievo, que ao mellor saían dende Betanzos. É dicir, o camiño de Santo André Teixido é un camiño que ten moito potencial. É dicir, para nada nos queremos nin comparar, nin competir con outras rutas, como pode ser o Camiño de Santiago, que tamén, ao fin e ao cabo, tamén ten un nexo, é dicir, tamén pode ter unha conexión, pero para nada nos queremos nin comparar, nin competir, nin desmerecer, ao contrario. Pero sí que queremos que merece o Camiño de Santo André Teixido esa posta en valor, porque ten a súa identidade e tamén creemos que para o territorio pois, pode traer esos beneficios, como se perseguen agora, sostibles e incluso acompañados igual dunha mentalidade slow, non? Esa espiritualidade, ese ritmo de viaxe que ao mellor o noso territorio tamén persegue. Non hai que ver proxectos como o Xeoparque de Cabo Ortegal que persegue un pouco ese turismo responsable, non? E ao fin e ao cabo estamos dentro. De feito, me comentaba José, non? Que estades intentando ademais que toda esta iniciativa, todo o concepto do camiño a San Andrés este incluído dentro dese Xeoparque, non? Sí, bueno, é ao final do Xeoparque, como se suele falar, a veces é un término que ao mellor para moita xente é algo descoñecido aínda, pero non só se trata dun territorio con unha xeoloxía, pois vamos a decir, destacable a nivel internacional, senón que tamén utiliza a xeoloxía, pero esos recursos culturais, esa identidade local, esa identidade. Polo tanto, sen dúbida, estes camiños teñen que ser parte deste proxecto, pola parte cultural e, ao fin e ao cabo, tamén percorren lugares de interés xeolóxico. Xeolóxico e, ao final, quero decir, todos estes conceptos incluen un concepto turístico, que eu creo que hai que darlle valor tamén a eso, non? É certo que, ademais, San Andrés de Teixido, eu creo que se collemos, hai un altísimo porcentaxe de galegos que foron algunha vez a San Andrés de Teixido, quero dicir, o sea, que máis recoñecido, desde logo, máis recoñecido non pode estar, non? E iso eu creo que é importante. Sí, a ver, aí podoche falar, incluso podemos con datos, non? Fixemos un estudo dentro do mes de maio ao mes de setembro en Santo André Teixido e todavía, aínda na época de verán, tendo en conta a demanda de turismo nacional, non? Que ten este territorio, a maior porcentaxe sigue sendo de galegos. E temos un dato ainda máis curioso, que o 40% aproximadamente, non é exactamente o dato, agora non teño na mente, pero chega por primeira vez. Pero hai un 30, casi un 40% que xa estivo máis de 7 veces. Que significa iso? Ese arraigo da xente ao San Andrés de Teixido, aos camiños, esa identidade da xente de Galicia que volve cada ano. Porque máis de 7 veces non son 7 ou 8, poden ser 53, como me decía outro día o mame bebendo na Fonte do Santo. Entón, é un pouco o que dis, non? Eses datos que xa non é a nosa intuición, é demostrable. Entón, hai que poñelo en valor.
eu teño que dicir que cada vez que paso pola zona, xa, aínda que o destino sea outro, é un dos lugares de parada, e ademais encántame baixar non solamente hasta Fontes, incluso baixar hasta baixo, esa inmensidade maravillosa sempre do mar, esa espectacularidade visual que ten todo ese entorno de San Andrés, pareceme fascinante, non? Ten un algo especial cando estás ali, sexas máis crente, menos crente, pero hai un halo especial nese entorno de San Andrés que sen dúbida é importante. Bueno, nos quedan 3 minutos. En 3 minutos me gustaría que me contarades realmente, porque todo isto ven confluindo o que hoxe estades celebrando, cando a xente este escoitando esta entrevista, que ese Foro dos Vivos. Contádeme en que consiste e que está pasando esta mañán aí. Bueno, vamos a dividir esta unha xornada dividida en 5 bloques, donde primeiro vai a facer unha exposición Alfonso Figueira, que é un recoñecido, estuvo traballando durante a súa vida profesional no Servicio Sociocomunitario do Concello de Narón, fixo numerosas actuacións para a recuperación de tradicións, da cultura e demais, e falará sobre que influencia ten na comunidade rural o Camiño de San Andrés. A continuación, intervendrá Paula Gárate, que é a presidenta da Asociación de Inclusión e Discapacidade, non? De Ferrol, que fixo recentemente o Camiño, e creo que é importante que nos conte, que nos transmita e que les transmita aos concellos con que inconvenientes teñen para que sea accesible a todo o mundo, ¿no? este camiño, que non sea só para nós. Entón, despois intervendrá a Asociación de Veciños explicando que está a facer para recuperar esas tradicións, ese camiño, que sea unha realidade, que accións durante todo o ano facemos. A continuación, habrá unhas empresas que realizan a súa labor no camiño, que nos expliquen tamén a que se dedican, porque hai empresas de turismo activo, unha ceramista en Porto do Cabo, que fai un estudo do barro de distintas zonas do camiño, nos vai explicar que barro é millor para facer tipo de cerámica, as figuriñas de San Andrés, incorporar ese tipo de actividade. E Loli Rubido, que leva anos e anos investigando sobre o camiño das algas, ou das San Andrés, da ruta das algas, con a empresa de Roteiros. E logo teremos unha intervención de 5 minutos para que as autoridades e os concellos poidan expresar a seu descoñecemento de como está a situación, ou en onde están invertindo os cartos, ou onde podemos aunar para que eso sea un ben para todos, non? Bueno, pois que estáis escoitando, agora mesmo está celebrándose ese Foro dos Vivos, ese segundo foro, co cual saímos pensando de cara ao terceiro. Quero agradecervos moito este ratiño que nos regaláchedes, e vou deixar no aire, Sergio, de que fagamos unha conexión unha vez ao mes para ir contando detalles dese camiño de San Andrés, pequenos detalles históricos, que a min me gusta moito a historia, eu enfoco moito na historia da gastronomía, pero gústame moito toda a historia, e tamén que me contes cousas sobre a parte gastronómica tamén dese camiño, non? E de lugares, se te apetece, podemos organizarnos para unha vez polo menos o mes ter unha charliña e dar máis coñecemento á xente desos camiños de San Andrés de Teixido. Paréceche? Sen dúbida é moi interesante, porque ven, como xa estamos aquí, non con ese caldo de Porto de Cabo, pero hai outros recursos, tamén outros produtos, como era ese famoso tortillo, non? Ese que o cura Manuel Miragalla facía, que en vez de poñer os chourizos deitados, tiños que poñer de pé, non? Do grande que era. Pois hai curiosidades que, ao fin e ao cabo, pois tamén serven para poñer en valor a gastronomía e o camiño. Entón, pois, encantado de colaborar. Falaremos, quedaremos en contacto. Querido José, Casa do Morcego, querido Sergio, Fundevivo, grazas por estar no Comer e Falar, e nos vemos pronto. Deixame facer un apunte de final, que ao final, depois dos 5 bloques, habrá un caldo, as caldopeiras de Porto do Cabo, e unha degustación de produtos da contorna, que son queixo, requeixo de certas marcas, conservas, que tamén nos facilitaron de a pureza e de outros máis produtos locais. Pois moitas gracias, rapaces, e a darlle duro, Moitas grazas, José. Hasta sempre. Seguimos.